Benvidos á segunda xornada da Copa Galicia de Ciclocross 2020. A zona verde do Parque Empresarial de Nantes, en Sanxenxo, estreouse o pasado 28 de novembro como novo circuito do certame autonómico. O Club Ciclista Corbelo organizou a primeira edición do Ciclocross Conda Romaíña, con case 200 corredores inscritos. A todos eles, igual que aos técnicos, árbitros e dirixentes, aplicóuselles o protocolo fronte a Covid da Federación Galega de Ciclismo. En a que a primeira carreira en poñerse en marcha foi a dos cadetes masculinos. Saída fulgurante, co líder en cabeza e con algún pequeno susto. André Martínez exhibírase unha semana antes na apertura da Copa no Xaxan-CX e volveu a atacar de inicio nesta segunda xornada. Perseguía un trío formado por Dani Buba, Héctor García e Tomás Pombo. Treito de baixada e pequeno descanso para o líder nun circuito duro en o que os corredores máis fortes tiñan terreo abondo para marcar diferenzas. Na segunda das 3 voltas, Buba e García descolgaron a Pombo, ao representante do 3AG, pero o do Coruxo e o do Pollo Bike non conseguían achegarse a Martínez. O do Avanza ía lanzado e dando espectáculo, apurando o máximo sobre a lama, mentres García e Buba continuaban co seu pulso pola segunda posición. Acabaría impoñéndose o do Coruxo. Saltaba sobre os troncos André Martínez, que levantou algo pé nos metros finais para vencer con 18 segundos de vantaxe. 2 de 2 para o do Avanza nesta Copa Galicia, que recibiu aplauso ás autoridades no podio de Sanxenxo. Primeiras pedaladas das cadetes, unha carreira que polo nivel das súas participantes ben podía tratarse dunha proba da Copa de España. O mallot de líder defendíao Uxía Soto, gañadora incontestable no Xaxan-CX. A súa estela seguían a Marta Estévez, Claudia Pérez, María Filgueiras e Aroa Otero. Unha delas, Filgueiras, a do Caimanes de Betanzos, non tardarían a adiantar a primeira da Seral e poñía contra as cordas a superioridade numérica do Avanza do Porriño, que contaba con ata 3 candidatas ao podio. Sufría Soto e antes de rematar a primeira das 3 voltas, Filgueiras marchabase en solitario. A líder e actual subcampeón de España non podía co ritmo da revelación con mayúsculas neste principio da temporada. Filgueiras venceu esta campaña na única cita da Copa de España e debutou grande na galega. Ollo con esta rapaza porque está brallando e a do Caimanes ergueu os brazos con máis dun minuto de marxe. Soto conservou o mallot de líder e a súa compañera do Avanza, Aroa Otero, completou o podio. As categorías máster entraban en acción neste ciclocross Conda Romaíña. Eran os homes de 30 anos os que abandonaban o asfalto para acceder ao trazado deseñado polo Club Ciclista Corbelo. O líder Rubén de Año estiraba o pelotón e con el intentaba poñer terra de por medio Roberto Rodríguez. Pero o corredor do Ourense Termal está amosando unha velocidade máis que o resto dos Máster 30. Rodríguez cedía e ata a súa roda chegaba un cuarteto con Andrés Calvete á fronte. A carreira se quedaba definida na primeira das 5 voltas ao percorrido pola zona verde de Nantes. O líder marcarase como obxectivo repetir o seu cómodo triunfo no Xaxan-CX e por detrás quedaban por repartir 2 prazas de podio con Calvete do Monte Xalo soltando ao Xío Rial do Speedcross e a Rodríguez do Bicicletas Chinquena. Co paso das voltas de Año non fixo máis que aumentar a súa vantaxe. O do Ourense Termal, salvo un contratempo por avaría ou caída, parece imbatible neste comezo da temporada. Calvete, defensor do título e medallista no último Campeonato de España, tiña prácticamente garantido o segundo posto a metade da carreira. Seguía descontando metros para reforzar o seu mallot de líder de Año, gozando do terreo enlamado e dos últimos metros nos que saboreou o seu triunfo por máis de 2 minutos de diferenza. A terceira praza no caixón foi para Rodríguez. Repasamos agora o acontecido nos Máster 50 e 60, carreira con bastantes alternativas nos seus primeiros kilómetros. De inicio buscou sorprender Manuel Ángel Rodríguez do Máster Galaico. O líder Máster 50, José María Magariños, viña remontando. O do Condado Bike reaccionaba ao ataque de Rodríguez e adiantaba José Vicente Formoso do Dumbría. Rodríguez mantivo durante a primeira das 5 voltas unha mínima vantaxe respecto a Magariños, pero a partir do segundo xiro os mellores tempos comezounos a marcar Manuel Castro do Barbanza Bike. Por diante resistía Rodríguez ante Magariños, que cada vez estaba máis preto do ciclista do Máster Galaico. Esta zona na que costaba avanzar, Magariños xa tiña controlada a Rodríguez e a escasos segundos viñan Triqui Formoso e Castro. Os 4 primeiros rodaban nun pano. Magariños tomou o mando e apertaba para intentar soltar a Rodríguez, pero o líder non puido reaccionar cando Castro chegou dende atrás e viuse con forzas para cambiar o ritmo. Nin o do Condado Bike, nin o do Máster Galaico puideron co do Barbanza Bike. Castro festexaba homenaxeando a súa bici o seu primeiro triunfo nesta edición da Copa, en canto os Máster 60, Constante Lestido do Trisquel, sumou o seu segundo triunfo na Copa Galicia 2020. O
O experimentado ciclista do conxunto de Valga non tivo problemas para consolidar o seu xersei de primeiro clasificado na xeral. Superou con claridade a José Manuel González do Maceda. 4 voltas completaron os Máster 60 con lestido, dominando de principio a fin entre os máis veteranos. O Club Ciclista Corbelo, organizador da xornada, esperaba con moita expectación a carreira Máster feminina. Unha das súas representantes, Sonia Costolla, situábase en cabeza e ia quedarse sen compaña porque Montserrat Martínez sufría este contratempo. Solucionaba de contado, pero do ciclismo llense, líder Máster 30, ia ser adiantada nesta zona de subida por outra corredora do Corbelo, por Natalia Raña. A Máster 40 de Ordes subía con moi boa cadencia e alcanzaba a Costolla. Entre as ciclistas de 30 anos, Eva Ortega do vicioso Rías Baixas arrebataba o primeiro posto a Martínez. As dúas líderes estaban pagando o esforzo inicial e Raña, no seu debut nesta temporada, quedábase soa na cabeza da carreira. Ortega seguía remontando e chegaba á altura de Costolla, e non só se desfaría de Costolla, senón que tamén adiantou a Raña nunha sensacional terceira e penúltima volta. As anfitrioas do Corbelo estábaselles escapando triunfo absoluto. A de Ordes, xente campeoa de España Máster 40A, non puido con Ortega, que no circuito de Sanxenxo fixo valer as súas dotes de escaladora. Nas subidas marcou a diferenza e asinou a súa primeira victoria nesta Copa. Raña concluiu como vencedora Máster 40 por diante da súa compañeira e líder Costolla e de Mónica Alarcón. Martínez e Mabel Caballero estiveron xunto a nova líder Máster 30 no podio. A carreira Máster 40 masculina, ademais de ser a máis numerosa, tamén resultou das máis emocionantes. Entre os 39 ciclistas que tomaron a saída, houbo 4 que na primeira das 5 voltas marcaron terreo para xogarse a vitoria. Constantino Muñoz, Marcos Mayo, o líder José Rodríguez e José Antonio Pazos Ñaca formaban o cuarteto de cabeza. Agarrábase de que xeito esta costa, na que Mayo do BTT Otreito se lle metía polo interior a Muñoz da grupeta Pan de Zarco. O primeiro posto ia cambiando de propietario, era Ñaca, o do Chantadino, quen o asumía antes de que Mayo optase por tomar a batuta de novo para xestionar este encadeamento de tobogáns. O paso polos troncos e o carrusel de viradas non variaban o panorama, ata que na terceira volta o ritmo de Mayo pasoulle factura a Ñaca, que perdía uns metros. O cuarteto pasaba a ser un trío, e así chegamos ao derradeiro xiro circuito, no que este intre foi clave. Notou algo na súa bicicleta o líder Rodríguez, e o problema do representante do Norimberg aproveitou no Mayo para poñer toda a carne no asador neste muro. Corou cunha mínima marxe respecto a Muñoz, segundos que foron suficientes para que o do BTT Otreito conseguiron a vitoria con valor dobre, triunfo liderado. Muñoz repetiu o mesmo posto que nos axancese, terceiro rematou Rodríguez, co líder igualado a 250 puntos na xeral con Mayo. Toma de temperatura na antesala da carreira raíña masculina, Elite Sub-23, Mauro González do Salvaterra, collía dianteira no sprint inicial para poñer o pelotón en ringleira no comezo dunha proba na que se daban 7 voltas ao circuito. Jorge Fernández do Vigo Rías Baixas colocábase segundo e a continuación os dous líderes, o Sub-23 David Fernández e o Elite Dani López. O do Cambre Renault Caeiro cambiaba o ritmo e a réplica chegaba por parte de Saúl López, segundo clasificado na xeral Elite. O do Academia Postal Maceda chegaba a esta explosiva subida na que sufrían por seguilo Dani López, David Fernández e tamén Jorge Punzón do Cosmos e Luis Fernández Oliveira do Avanza. Marchábanse os dous López reeditando o duelo da xornada anterior en Marín, levando a cabo a mesma estrategia. Saúl intentaba deixar a base de ritmo a Dani e desta vez ia conseguilo. Abría gas o Monfortino e os segundos comezaban a caer na contra de Dani. Non só estaba en xoga a vitoria, tamén a camisola de líder, con pasado no pelotón profesional de estrada. A Dani López non se lle adaptaba tamén este circuito como a Saúl López, un biker que é campeón de Galicia na modalidade XCO. O tempo que corría na contra de Dani López. En a terceira posición, Jorge Punzón xunto o primeiro Sub-23 a David Fernández na súa salsa. Saúl López no trazado de Sanxenxo, ampliando a súa vantaxe e acariciando tanto a vitoria como o mallot de líder. No duelo por ser terceiro, Jorge Punzón acabaría impoñéndose a Luis Fernández Oliveira. Voaba cara a vitoria o Monfortino Saúl López, que salvo na primeira volta marcou os mellores rexistros en todos os parciais, que tivo reloxo en 56 minutos e 29 segundos. A un 28 entrou Dani López, David Fernández sexto, na táboa absoluta e primeiro Sub-23, estaría no podio escoltado por Ángel Maneiro do Toxo e Jorge Fernández, mentres que no podio elite, Saúl López, Dani López e Jorge Punzón. Os juniors activábanse coa ausencia do gañador na primeira proba da Copa.
Miguel Rodríguez non participou no ciclocross con da Romaíña, e sen o líder foron os ciclistas do Coruxo os que quixeron controlar a carreira. O tándem dos vigueses, formado por Ricardo Buba e Anxo Carril, atopaba a resistencia do representante do Maceda, Martín González. Zoe del Río, primeiro remate da volta inicial, deixaba de carburar e o do XSM, segundo Marín, despedíase da victoria. Por diante, Carril e González asistían a un ataque de Buba que ia sen cadea. E na segunda volta dinamitaba definitivamente a carreira. O Coruxo buscaba o dobrete, pero González pegábase a Carril mentres ian superando a ciclistas dobrados. Buba quedara ás portas do podio na apertura da Copa e quería sair de líder do circuito de Nantes. Non se separaban Carril e González, a carreira estaba decidida en canto gañador e o cara a cara por ser segundo acabou decantándose a prol do Maceda. Triunfo e asalto primeiro posto a Seral por parte de Buba. González impediu o dobrete do Coruxo. Por último, a carreira feminina das elites sub-23 e juniors encargouse de baixar o pano da xornada. A líder sub-23 Carla Fernández e a elite Irene Trabazo daban o primeiro impulso. Tal como acontecera no Xaxán Cexe, Trabazo xa deixou a victoria absoluta vista pra sentenza na primeira volta. A elite do XSM e o seu, e Fernández rodaba agora coa outra líder, a junior do Avanza, Laura Mira. Para Trabazo, as probas do calendario galego supoñen unha preparación de cara ás competicións que disputa fora da nosa comunidade. Outras temporadas atopaba máis competencia nas corredoras procedentes de Portugal, pero por mor da pandemia, na Copa deste ano, só poden participar ciclistas residentes en Galicia. Volvía a cambiar de acompañante Fernández, a junior Sofía Álvarez era a súa nova socia, porque Mira tiña problemas. Superaba María Jesús Barros. E vemos a Carla Fernández, pero a sub-23 do Río Miera veríase pouco despois obrigada a abandonar, polo que terceira na clasificación absoluta colocábase Barros, a porriñesa e símbolo do Club Ciclistas Pol. Trabazo continuaba nunha contrarloxo consigo mesma e ata a última das 5 voltas non se relaxou un chisco. Álvarez, coas cores do Cambre, apuntaba o mallot de líder junior e ao segundo posto absoluto por diante de Barros. Crédito final para a intratable Irene Trabazo, un tempo de 49 minutos e 42 segundos a do XSM, certificaba na liña de meta o seu segundo triunfo nesta campaña 2020. Segunda na táboa absoluta, finalizaba a vencedora e nova líder junior Sofía Álvarez. A do Cambre no chanzo máis alto, con Mira a un lado e con Sonia Domínguez outro. Nas elites, Barros e Xiana Conde compartiron podio con Trabazo. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima.